Pois agora vamos a seguir con o sentido do oído. De acordo? Se queredes saber máis cousas sobre os sentidos, lembrade que podedes ver outro vídeo sobre a vista. Veña, imos alá. Agora, imos co sentido do oído. O oído é o sentido que nos permite captar os sons que se producen no exterior. Tamén, no oído temos o sentido do equilibrio. Este sentido infórmanos da posición do noso corpo no espazo e dos seus desplazamentos. Os oídos podemos dividilos en tres grandes partes: oído externo, oído medio e oído interno. No oído externo temos a orella ou pabillón auditivo e tamén o conduto auditivo externo. No oído medio, pois hai unha pequena cavidade que empeza no tímpano e que ten no seu interior unha cadea de tres osiños: o martelo, bigornia e estribo. E no oído interno está o caracol, que é un conduto en espiral onde están os receptores auditivos. E tamén temos o nervio óptico, que é o que transporta os estímulos auditivos ao cerebro. E agora, como podemos facer para coidar os nosos oídos? Bueno, pois hai que limpar os oídos cando nos duchemos e secalos moi ben despois. Non debemos introducir nada punzante no oído. E para escoitar música, o que debes de facer é poñer o volumen non moi alto. De acordo? Cando utilices os auriculares. E se tes algunha molestia nos oídos, non dubides en visitar ao médico especialista dos oídos, que se chama otorrinolaringólogo. Bueno, pois ata aquí este vídeo sobre o oído. Supoño que vos gustou moito. Se é así, dadelle a gústame. E xa sabedes. Ata o próximo vídeo, guapis. Ata logo.